ao comezo das vacacións de Nadal recibí un e-mail onde poñía no asunto convite para participar nas olladas caleidoscópicas, dous puntos, un proceso de colaboración virtual. Claro, tiña un título bastante especial. Ao final da mensaxe aparecía algo relacionado cos prismas, cas formas, cos cores, e poñía algo similar a hai que darlle un xiro á vida, é a formación. Cando chegou ese correo, empecé a ver en que iba a consistir a actividade, como se iban a desenvolver esas sesións, cal era un pouco a estructura que se iba a seguir, e sobre todo que facía moito fincapé en que iba a ser un espacio de co-creación, pois non o pensei, non o duvidei, sabía que tiña oportunidade por diante e que non a podía deixar escapar. Deixarme sorprender, vale? Ir ca cabeza ben aberta, participar de todo aquilo que se propuxese e intentar sacar as aprendizaxes que poidese pois, desas experiencias. Comezar, tiñamos pouca información de o que íbamos a vivir, sabíamos que era unha iniciativa nova, con carácter innovador, e que tiñamos que participar dunha forma activa e comprometida. Sí, cando nos metemos no curso, un pouco era con ganas de aprender e de ver cousas novas, pero íbamos un pouco a expectativa, porque non sabíamos o que nos íbamos a encontrar. E a verdad que estábamos un poquinho emocionadas, pois, por conocer xente nova, porque sabíamos que iba a ser un pouco traballo telemático, pero ao mesmo tempo de xeito grupal. E tamén descubrir un pouco novas liñas de traballo. As expectativas que tiña para esta actividade, a verdad que non eran moitas. Cando chegoume a proposta, a min o que despertou a miña curiosidade foi traballar pois, en tres retos no eido da educación con compañeiros. A convocatoria de pouco se revelaba moita cousa, a máis de escoller unha liña de traballo, elaboración de proxectos, feedback ou avaliación. Non sabíamos máis. E do título, olladas caleidoscópicas, non era fácil tirar nada. Así que, coido que casi todos nos tiramos á pía, agardando que houbera auga, pero sin saber. Cando cheguei á miña sala de equipo, atopeime con 4 descoñecidos. Claro, nese momento, o medo invadiume. E dixen, pero que me mandou a min meterme nisto? Ese sentimento de inseguridade e de timidez que tes cando é o primeiro encontro, paso, poquinho a pouco, converteuse en entusiasmo, ilusión e admiración por todo aquilo que estaba a escoitar e aprender. Sí, esta metodoloxía que me pareceu fantástica, eso de formar un grupo de persoas que non se coñecen, asignarse roles, rapidamente ver pues, quen pode ser mellor, desempeñar mellor certo rol, aínda que podes mudar de rol durante a actividade, as diferentes sesións, logo empezar a formar un equipo, a ter xa símbolos, pois, por exemplo, tiñamos que facer un logo, unha música, que nos identificaban. Isto axudou moito a cohesionar o grupo bueno, traballar como un objetivo común. Conectar, concibir, crear, compartir e comunicar. Deste xeito, creouse un clima de traballo moi agradable. Eu diría ata divertido, no que íamos aprendendo unha nova maneira de traballo en grupo e as súas posibilidades de aplicación tamén nas modalidades online ou mixto. Tivemos a oportunidade de experimentar como levar a cabo un proceso de mellora traballando en equipo. Ademais, un proceso de mellora no que nos fomos responsables de detectar as necesidades do noso entorno, as nosas necesidades, e de maneira colaborativa pois buscar solucións a esas posibles necesidades. Tiven a sorte de coincidir cun grupo no que éramos 4 persoas traballando nun tema que nos apasionaba aos 4. Os 4 soubemos poñer encima da mesa problemas que vivíramos en primeira persoa e os 4 trouxemos solucións cada un desde a súa perspectiva.
este curso aportounos moito a nivel tanto profesional como tamén personal, posto que nos axudou a coñecer xente cos mesmos intereses e tamén a relacionarnos con xente de outros niveis educativos, polo que sempre axuda a, pois, a enriquecer toda aunque a experiencia, tanto, xa digo, profesional como personal. A través da experiencia desenvolvimos habilidades e destrezas que podemos poñer en práctica na nosa aula e que tamén podemos promover nos nosos estudantes. Que cada un de nós ten moitísimo que aportar á hora de plantexar unha mellora, unha necesidade, independentemente do nivel educativo ao que pertenzas. Iso sí, xa desde a primeira sesión, tanto a perfecta estruturación do curso como o importante papel das facilitadoras, así como o encaixe nos grupos de traballo, fixo que se nos acabaron pasando 3 horas dos sábados pola mañá e os xoves pola tarde nun pispás. Porque nese proceso os 5 participantes estuvemos dialogando sobre aprendizaxe, sobre avaliación, compartindo as nosas experiencias, as nosas inquedanzas, propoñendo varias melloras e ao final é o que nos levamos. Esta actividade aportoume moito profesionalmente porque os grupos estaban formados por profesores de diferentes niveis educativos, entón tamén aportoume esa visión de outros niveis educativos, as que as necesidades son diferentes, que hai aspectos diferentes, entón pues, a verdade que axudoume moito. En canto ao seu uso no noso centro, nunca habíamos traballado desta maneira, en traballo cooperativo e ademais de feito telemático, polo que foi moi novidoso, creemos que será proveitoso para o día de mañá poñelo en práctica tamén nas nosas sesións, tanto co noso alumnado como co resto do profesor. Tamén o modelo de facilitadoras que tivemos tamén nos sirve de exemplo de como desenvolver un rol do docente pois non tan tradicional. Tamén penso que igual non é de aplicación non só na aula, senón tamén con outros docentes a hora de colaborar. Normalmente pois atopámonos dificultades polo noso contexto cultural e penso que as ferramentas e as dinámicas e estrategias do curso pois poden ser moi útiles para favorecer a colaboración entre docentes. No traballo de olladas caleidoscópicas fixen o traballo a ollar das máscaras. O noso entroido, unha pouca de historia, tentábase presentar o traballo, escudar os diferentes disfraces de outros anos e crear cohesión no grupo para comenzar a traballar xuntos. Na Ollada das Máscaras 2, Concibir, Crear, o noso entroido, Imos disfrazarnos, consisteu en describir o disfraz de peregrino, ver que materiais e utensilios precisábamos para facelo e presentar os pasos para a súa confección. A Ollada das Máscaras 3, Crear e Compartir, calculamos o custo do noso disfraz. Finalmente, toda a producción de traballo tiña que recollerse nun produto final que fixo unha autoavaliación do seu traballo a través dunha rúbrica. Intercambiamos os traballos para coavaliarnos a través da mesma rúbrica. Foi algo para mí moi positivo, vale? Sobre todo coas familias, si que vin que pois había moitos pais que pois preguntaban cousas que pois antes de facer o curso de olladas caleidoscópicas había pais que non tiña comunicación comigo como titora do grupo e sen embargo despois cando eu empecé cada 15 días a mandarlles comentarios sobre os seus fillos aproveitando a comunicación das faltas e tal, sí que vin que a participación dos pais mellorou. Era a estrutura que tiña o curso de traballo, a estrutura e o soporte para poder traballar xuntos. Abriu moitas posibilidades de cara ás formacións en aprendizaxe cooperativo ou mesmo con grupos de profes de outros coles.
a verdade é que tamén profesionalmente gustoume moito o formato do curso e creo que vai a ser un formato que eu en algún momento intentarei practicar na clase, é dicir, traballar na clase, empregalo, porque eu creo que cos alumnos e tamén no centro, en diferentes proxectos nos que traballen pois, con outros compañeros de outros departamentos, creo que pode ser moi útil e que funcionaría ben. Creo que foi unha das metodologías que axudou máis tanto ao traballo en equipo como a ver a aplicación práctica dos contidos traballados e todo iso nunha atmósfera de traballo divertida e ágil. O que lle vexo moitísimas posibilidades, porque ofrece unha estrutura, ofrece un soporte que moitas veces é o que, o non telo, é o que consegue que nos quedemos no camiño. Foi un proceso moi enriquecedor, sobre todo polo traballo en equipo, no que no caso do meu grupo funcionou moi ben, cada un aportou dende as súas fortalezas e compensamos as nosas debilidades. É verdad que non partíamos todos do mesmo punto de vista, pero sí que soubemos entrelazar unhas ideas con outras, o que foi moi enriquecedor. Pois eso, o grupo que fixemos, o ben que o pasamos. Tamén nos aportou unha guía ás facilitadoras que estaban moi pendentes de todo o proceso, sen interrumpir nin cortar o proceso de traballo, sí que guiaron os nosos pasos para optimizar o proceso. E vos animamos a participar en encontros deste estilo, que sí que é certo que ás veces dá un poquinho de medo porque non sabes o que esperar, pero que despois pois sempre son enriquecedores para a nosa práctica diaria. O que sí me gustaría era que esta metodoloxía de aprendizaxe basada en retos estuvese máis presente nos cursos de formación para o profesorado. Así que agardo as novas edicións de Olladas Caleidoscópicas porque para min foi unha experiencia inolvidable. Así que moitas grazas por esos momentos tan bons que pasamos nas Olladas. Nada, espero que haya moitas máis sesións. Un saúdo a todos. Ata logo. Pues nada más, dejámoslo aquí. Un saludo. Así que nada, por la miña parte, Olladas Caleidoscópicas fue o puntazo de este año.